Entre que estamos aterecidos, non sei se están todos, se foron entrando todos. Sí, penso Bueno, eu víamos que tomabades nota e eso, pero estaba un pouco preocupada, pero bueno, os que xa sodes asiduos das nosas xornadas, encontros, sabedes que acostumamos a poñer todo o que nos, generosamente nos aportan os relatores e relatoras que están con nós sempre, e que é moi fácil, é RDB, Rede de Bibliotecas Escolares. Se entra, con que poñades nun buscador RDB, xa vos aparece. Se non, se vades a páxina de... Esperad un momentiño. Xunta.es barra... Sabedme que poña os lentes, que non vexo nada. Barra biblioteca. Vale. Entón, se vades a nosa páxina, aquí arriba hai cousas, ainda que son pequeniñas, hainas. E, por exemplo, está aquí RDB, o sea, que podedes ir directamente. Ben, se entra directamente. Se alguna vez vos pide contraseña, entrades como convidados e directamente. Ben, entón, aí tendes unha cantidad de material de todas as veces anteriores. Pois vamos á última. A última que está, que o compañeiro Ricardo estuvo preparando, antes o veríades aí co ordenador, subindo todas as intervencións, as intervencións aínda non, o que son as presentacións dos compañeiros que nos foron presentando as súas experiencias, e despois o que faremos será completar isto cos vídeos que se gravaron tanto de aquí como no taller de Miguel pola mañán, e tamén poñeremos entrada a páxina de Miguel, etc. É dicir, que tendes todo aí, por tanto, por exemplo, me estou acordando agora de todos estes recursos, aplicacións que nos foi comentando a compañeira Eva Formoso, ou todos os demais, pero me estou acordando agora concretamente dese, que había unha relación de aplicacións para distintas cousas, pois vai estar todo na súa presentación, con todos os enlaces, etc. Entón, pois que está todo aí, agora, xa digo, iremos completando nos próximos días, e iso vai estar aí sempre, quero dicir que usade e abusade. Os recursos o que vos comentaba esta mañán, esa selección de recursos que foi facendo Paz, coa chega de algúns compañeiros e compañeiras, pois tamén o subiremos aquí, pero tamén faremos un especial na páxina de Bibliotecas Escolares según vayamos tendo tempo. Bueno, basicamente esta sesión era un pouco por, a ver como vecho aquí, do que se trataba era de ver un pouco, se o compañeiro dali arriba nos pon un fondo así como máis bonito. Non ese precisamente. Bueno, o que falábamos entre nós era, antes de irnos, aproveitar que está Miguel Horta aquí con nós, que están os compañeros que estuveron presentes na exposición de experiencias, e que poidamos facer unha posta en común, vamos con un par de cousiñas que se nos ocurren a nós. Unha, primeiro, que cousas vos gustaría comentar, que propostas vos gustaría facer, preguntas que se vos foi quedando aí, por exemplo, os que estuvestes no taller da mañán, queredes plantexarlle agora a Miguel, ou sobre calquera das experiencias que se puxeron aquí. Preguntas sobre o propio programa, se algunha cousa atendes, eu vos podo dicir se acaso adiantar e así xa despois iso queda listo. Recibistes unhas asignacións e tamén vos pedimos que nos fixeredes unha reflexión sobre as vosas necesidades. En que queríades invertilo? Iso nos agora imos revisalo todo e vos vamos a facer, digamos, un correo ou unha chamada ou unha visita dicíndovos, pois adiante, ou mirade, e non se vos ocurriu tal cousa, ou ao mellor era mellor que puxeredes máis os ovos neste outro cesto. Me entende? Me explico? Entonces, nos próximos días recibiredes noticias nosas nese sentido, un pouco, pero creemos que conseguimos algo a nivel xeral, logo cada centro é un mundo, pero a nivel xeral sí que conseguimos. É certo que foi un traballo para vos, pero ese traballo de decir en que vamos a gastar estes cartos, polo que sabemos dos que nos contaron algúns compañeiros, que serviu para facer esa reflexión de, como temos a biblioteca, que queremos facer con ela, que nos falta, non?
Ás veces, neses casos, non sempre dicimos, home, cos pés na terra, pero soñade un pouco tamén, porque ás veces se non se nos ocurre que cousas facer. Bueno, calquera dúbida, en todo caso, sabedes que estamos ao teléfono ou no correo e que iredes tendo noticias nosas. Pero, en todo caso, aproveitade agora para que estamos neste momento para dúbidas, inquedanzas, propostas, reflexións que vos xurdiron. Adiante. Ben, entre tanto vades pensando, comentaba eu antes con Miguel que ao mellor estaría ben que incidise neses 3 ou 4 puntos que el lle gustaría que houvesen quedado claro do seu taller, non? Sim, há alguns pontos importantes. O primeiro é, o professor está primeiro. A pessoa do professor, a criatividade tem que ser potenciada ao máximo. A ferramenta livro e as outras ferramentas da coleção estão lá, o vídeo, o som, está lá tudo. Mas esta personalidade do professor de corpo inteiro, com o próprio corpo, a sua voz, a sua imaginação é fundamental. Nós tivemos a possibilidade de ver aqueles livros em que os livros estão incompletos, não é? E é um pequeno exemplo daquilo que se pode fazer, dos guiões de trabalho e de não ser o livro pelo livro, só o livro porque é bonito ou porque é muito bonito ou porque está bem feito, mas o livro porque é eficaz, porque permite a intertextualidade, permite acrescentar novas relações e novas descobertas. Isto é uma das coisas. A outra, que foi a mais polémica do dia, foi em que posição é que fica a biblioteca escolar face às correntes pedagógicas do ensino especial. Que posição é que nós devemos ter? E isso, de facto, eu tenho a minha, que tive a possibilidade de falar sobre isso, quando se falou dos pictogramas, dos SPCs, de ter dito que, sim senhor, é importante, numa fase inicial, até uma certa altura, é muito importante isso, mas que a partir daí temos que encontrar outros caminhos para a comunicação e que a biblioteca escolar nos dê também esses recursos para acompanhar o trabalho. A outra reflexão vem do difícil leitura, que é o trabalho colaborativo, transversal dentro da escola, o compromisso da comunidade educativa neste trabalho com as crianças com necessidades educativas especiais. Não é o trabalho para as crianças com necessidades educativas especiais, é o trabalho com as crianças, com os cuidadores, que é uma palavra maravilhosa, e que têm todo o carinho, deviam estar sentados aqui ao vosso lado, deviam estar sentados aqui, não é? E uma coisa que eu não disse, mas que de facto é muito importante. Nós, em Portugal, a RBE, a Rede de Bibliotecas Escolares, tem um canal de comunicação através do Google, que é o Google, uma coisa simples, uma ferramenta simples, que é o Google Groups, em que partilham a informação toda entre os vários docentes, não é? E aquilo que eu propunha é que se constituísse aqui um Google Group de professores de ensino especial e professores bibliotecários para uma biblioteca inclusiva, onde se vão partilhando as coisas. E eu assumo o compromisso, se me quiserem acrescentar ao grupo, também de ir colocando lá alguma informação. Isto é tentar... pronto. E por último, é esta questão que é a comunicação. A comunicação que é tão importante com esses miúdos como é importante para nós. Se nós deixarmos de comunicar, fechamos dentro da nossa prática pedagógica e vamos cair como as folhas de outono, não é? Vamos secar. Sobre isto que nos comenta Miguel, sobre alguna... O tema do Google Groups, verdad, Ricardo, non creo que teña moito problema, creo que é unha boa idea de crear igual que temos o foro Plan B,
crear un foro entre os participantes que estuvestes nesta xornada e poder compartir. Sabedes como funciona, sobre todo os que estáis no plan B xa sabedes, e se pode facer eso cos correos electrónicos das persoas que estuvestes nesta xornada e intentar, bueno, botalo a andar, e despois é cuestión do grupo de ir poñendo, facendo comentarios, aportando propostas ou materiais ou experiencias, o que sexa. Isso non hai ningún problema. O mais importante é, no futuro, vocês têm um problema. Eu tenho agora um menino novo na minha biblioteca que tem este e aquele problema. O que é que vocês sugerem para trabalhar? Como é que vocês trabalhariam esta questão? E depois qualquer um de nós responde, olha, eu faria por aqui, ou já experimentaste isto? Ese tipo de foros son unha boísima ferramenta. É certo que ás veces non a utilizamos todo o que deberíamos ou que poderíamos, non deberíamos, non debemos nada, pero é unha ferramenta que temos a nosa disposición, e o foro Plan B pasa por distintos momentos, hai momentos moi álxidos e outros momentos que simplemente, bueno, pois se comparten así, ou a veces participa máis unha xente que outra, sigue moita máis xente dos que escriben, non? É dicir, moitos o leen, pero poucos o escriben. Pero bueno, eu sempre dixen que eso é como todo, é a ferramenta que está a disposición de todo e o grupo, o gran grupo, o que fai dela a súa realidade. Bueno, compañeiros, así alguna conclusión das experiencias que fomos vendo? Home, eu teño un par de observacións que me quedaron de asistir pola mañá ao obradoiro de Miguel e despois de escoitar as aportacións, as experiencias tan interesantes e tan completas, non, de todos os centros e de Olga como familia, que tamén que non está aquí agora, pero que empezou pola tarde. Por exemplo, bueno, o mellor gustábame deciras para ver se vos parece que o mellor compartides ou non, ou estades de acordo, non? Porque unha delas, eu quedei, unha das ideas de Miguel que de poñer o profesor no centro, que el comentou durante todo o obradoiro, e supoño que pola tarde tamén, tentando recordar iso de que o recurso non é a cuestión é o profe, o que pode facer con el. Que esa é unha reflexión interesante. E outra, que tamén comentou moito pola mañá, que fixo moito fincapé en mirar os ollos, observar e tratar de ver cal é o perfil, que el chamalle o perfil lector, non? Do alumno, non? Entón, a necesidade de mellor falaba de botarse no chan, de poñerse de rodillas, de poñerse a altura. Eu digo, vamos, a mí pareceme unha reflexión super interesante, non? A de non perder de vista que máis que pensar en todas as medidas que podemos articular, antes o primeiro é pensar, a ver, quen temos diante, non? Que sabe que lle pasa, como podemos axudarlle a aprender, non? E despois das experiencias da tarde quería decir simplemente dúas cousas que me quedaron así que quería, vamos, me gustaba reflexionar con vos, compartir, non? Unha delas, bueno, aparte de que todas me pareceron así como moi interesantes e moi completas, non? Pero vin así en xeral en todas unha reflexión que facíamos ao principio con Olga, non? Coa primeira intervención. E era que, claro, falaba de que se daba conta dos esforzos que tivera que facer na familia para acabar de decidirse a compartir e a exporse un pouco, non? Diante dos demais, incluso nas redes sociales e tal, para intentar, axudar aos demais tamén a que a situación que vivían que pudese servir para outros, non? Que puderan vivir mellor. Ao final falábamos e víamos de que esta cuestión da biblioteca inclusiva, da inclusión, non? Que ao final consiste sobre todo na capacidade de cambiar para aceptar as persoas que teñen que non encaixan ao mellor moi ben no que temos preparado, non? Ela falaba de que na súa familia tiveran que cambiar para que tivera unha cabida o seu fillo, que na escola moitas veces nos atopamos que nos costa cambiar, a escola costalle cambiar, intentamos que os rapaces se adapten á escola, e aquí falamos un pouco de que a escola se adapte
aos rapaces e as súas necesidades. E o máis interesante de todo é que ela ríamonos un pouco porque víamos que no proceso de adaptarse, pois entón a escola mellora, non? Mellora para todos, non mellora para eses rapaces e mellora para os demais, non? Porque case sempre esos esforzos de adaptación o que fan é facernos repensar as cousas e facelas mellor, non? En ese sentido, simplemente, a último, decir que na intervención de Lucía Fernández, do Centro de Educación Especial de Ferrol, a min chamoume moita atención, non? Porque realmente, ela explicou aquí un proxecto que podían explicar en calquera outro centro de calquera outro lugar de Galicia como un proxecto maravilloso, fermoso, moi ben realizado, técnicamente, con un proceso moi interesante, unha avaliación moi sensata. Entón, quero dicir, non se, vamos, sabemos que está feito nun centro de educación especial, pois porque estamos aquí nesta actividade falando disto, pero ningunha outra pista non lo podía dar a entender, non? Entón, creo que ese é un exemplo como de unha experiencia de inclusión que me chamou moita atención, non? Especialmente, os outros tamén, non? Pero este como a tope, non? E nada máis, son esas, apuntei por aquí para comentar estas reflexións. Paz, queres? Ben, aínda que hoxe culmina para nós, en principio, un inicio dun proceso, non? É dicir, hai moitos meses de traballo antes de chegarmos aquí hoxe. Eu quería recalcar a idea de que o traballo de todos e que todos podemos aportar e compartir. Entonces, que todas as vosas suxestións, todas as vosas colaboracións van ser benvidas, porque, decir, nos, ao mellor sabemos un poquinho de biblioteca escolar, pero de moitas outras cousas, pois tampouco sabemos tanto, non? Entonces, eu creo que este lugar, non, que estamos habitando, que se construe coa colaboración de todos. Por iso vos invito a que sexades participantes ou membros activos neste labor. E despois, por outro lado, en canto a xa as cuestións máis de a ver que podemos facer cos investimentos e demais, pois un pouco que teñades así unhas miras amplas e que soñedes un pouco, non? Que realmente se trata diso, non? Porque, e volvo a incidir no mesmo, a inclusión ten nomes, e os nomes, bueno, pois vos poñedeslos, ustedes aí todos os días nas vosas bibliotecas. Bueno, algún comentario? Algunha pregunta? Veña, por ali. Hola, bueno, noraboa pola xornada, moi productiva e ilusionante, e se nos ocurría aquí falando que o mellor para iniciar ese foro de conxuntos, esas mini memorias que nos fixedes facer, o mellor subilas para iniciar ese foro, para ter as ideas de todos comuns que se nos poidan, sabes, o mellor a un centro se lle ocurriu unha cousa, a outro outra, e podería ser interesante, non? Ter as ideas de todos un pouquiño para... Porque eu me pregúntome, ahora temos que esperar a que vos nos deades resposta de si vamos ben encaminhados, si non, para empezar coa partida ou non, ou podemos... Esa resposta intentaremos que se xa máis rápida posible para que non teñades que esperar, claro. En principio, se tendes dúda e queredes tal, chamades. Oye, mira, nos vamos a empezar co que vos mandamos ou tal. Si vedes que en unha semana non tedes resposta nosa. Nos, en principio, algunhas cousas, é dicir, que non vamos nin entrar nin sair. Solamente vamos a facer así algunha apreciación en algunha cousa que vimos de un pouco na liña que acaba de decir Paz. Home, que pena, non? Pois estes cartos que son así, esta oportunidade, pois ao mellor estaría ben que non nos quedásemos solamente en comprar libros. Non sei se me explico, porque, bueno, o centro tamén teñen que ter o seu orzamento ordinario para atender a bibliotecas. Ten unha cousiña un poquinho especial. Claro, eu sei que antes había
non sei, se o falastes entre vos na comida ou tal, houve unha, digamos, unha axuda diferente para os centros comuns, digamos, que se supón que a biblioteca ten que estar en funcionamento, bueno, máxime se é plan B, que para os centros de educación especial, que aí, digamos que a axuda en este momento foi un pouco máis elevada e en función do número de unidades, vale? Pero quero dicir que aproveitedes a ocasión. Non agardedes si tardamos moito, pero nos esperaremos que nunha semana ou máis ou menos... Sin presión, sin presión. Sí, vos poñamos en contacto. Alguna cousa máis? Vamos a ver, nós, por exemplo, eses materiais que estaban aquí na exposición, según se sale ahora a dereita, como vos comentamos pola mañán, e, bueno, xa fomos comentando, é unha preselección para unhas maletas viaxeiras que vamos a poñer en marcha, que xa vos decía que non pretendemos que estea todo, por tanto, hai que falta non sei cal. Bueno, pois ao mellor falta... Por exemplo, sabemos que falta as famosas 4 esquinitas que ten que estar. Pois sí, vai estar, pero é que a temos encargada na librería e ainda non chegou. Pero quero dicir, se vos coñecedes, vamos a, digamos, o enfoque foi 4 cousas imprescindibles das que ningún porque claro, os que somos moi sabidos, non? Pero é que resulta que está chegando ás bibliotecas e os centros profesorado novo. E, por tanto, as 4 esquinitas para algunha xente pode ser unha gran novidade. Digo ese porque... o teño fixado, non vos vou a contar por qué. Entón, claro, as 4 imprescindibles, ben, pero como profesionais que estades nos centros, pois xa vos mesmos buscades e intercambiades e tal, sabemos que bueno, que máis ou menos certas cosas as coñecedes, pero por si acaso, aí van, 4 imprescindibles. E ademais, algunhas outras cosas que están recén saídas, ou que nos van aparecendo, ou que... bueno, acudimos a persoas que están traballando, bueno, que nos fiamos do seu criterio, etc., a parte de librerías e tal. Si sabedes de algún que acabades de descubrir, oi, que teria que estar nesa maleta, non o dubidedes. Pasádenos un correo, chamádenos por teléfono, mellor un correo e así nos pasades os datos. Quero dicir, o que acaba de dicir Paz é certo. Por exemplo, para ese folleto do que vos, esta mañá na presentación, vos puxemos así algunhas cousiñas, é un traballo que chegamos a él, a ese pequeno resumen, pois despois de documentarnos, despois de unha reunión que tuveron Paz e Paco con unha serie de persoas que están traballando dun equipo de orientación, un centro de educación especial, sabedes, estuvemos traballando con xente que está traballando nese ámbito. Bueno, pois chegamos a un pequeno folleto que vos chegará en breve, pero... o que decía Paz, ningún de nós, ademais, do ámbito, nin somos a ela e tal, e, por tanto, queremos tamén recoller o que vos que estades traballando aí que o teñades máis fresco ou que vos parece máis interesante. De todas maneiras, nos pasaremos o noso filtro, quero dicir. Hai cousas que, e sempre razonado, sempre vos daremos unha resposta razonada se ante unha proposta decimos, aí non nos vamos a meter. Sempre vos daremos as nosas razóns, verdad? Quero dicir que hai, en fin, non somos legos, pero tampouco somos totalmente alleos nin ao mundo dos recursos, dos libros. A min, por exemplo, esas maletas xorden xustamente, xa tiñamos idea de facer algo, pero cando teño o privilexio de participar na sesión que vos comentaba esta mañán con Miguel Horta e as compañeras da Escola de Educación Especial coas que colabora, e hai unha selección de libros, digo, pois non é nada fácil facer esa selección de libros, a verdade que non é fácil. Porque hai cousas que poden ser, o comentábamos pola mañá, poden ser bonitas, mira que bien, e tiene texturas, sí, pero espera, e que me aporta? Que me aporta se quero un recurso que me facilite o traballo cos nenos e as nenas cos que quero traballar, non? Hai cousas nas librerías, sabedelo igual que a min, nas librerías ahora mesmo, sobre todo este tipo de texto que parece que está destinado a infantil, hai como nos álbumes e como nos cómics, hai que filtrar, hai que pasarlle o filtro. E despois hai outra cousa, Miguel, que falábamos tema e seu. Eu prefiro, penso eu, que non é cuestión de ter moito, sino de telo ben seleccionado.
Sim, e aquilo que é importante também é ter um guião de intervenção feito por cada um de vocês à vossa maneira e partilhado com o colega de Educação Especial, isso convém ter. E aquilo que eu insisti muito na intertextualidade, não ficar só num livro, ter uma sequência, pelo menos de 3, para dar uma continuidade e haver ali um crescimento, não é? E, claro, que depois há outras questões que não têm a ver com a coleção, mas eu devo confessar que ainda não tive tempo para pesquisar também noutras áreas. Mas já comecei a perceber que alguns vídeos são muito interessantes para este trabalho. Mas ainda não tenho a segurança para dizer, olha, já testei este ou aquele, ou esta ou aquela ferramenta. Há algumas ferramentas digitais menos formatadas, porque há algumas que são feitas de propósito para as necessidades educativas especiais. E o que me fascina é pegar numa como o Voki, não é? E usá-lo, que não foi pensado para as necessidades educativas especiais, mas que funciona muito bem. Esta surpresa em relação... Porque quando esta surpresa existe, quer dizer que o material é inclusivo, que é uma preocupação que tem que estar sempre na nossa... Temos que ter sempre isso, ter presente, porque é a tal diferença entre ser acessível e ser inclusivo, não é? Que tu falas muito bem disso, e é verdade, não é? Essa diferença. E despois hai outra cousa que se me ocurría ao fío do que decía Paco antes. Non nos esquezamos a experiencia do Terra de Ferrol, quixemos traer unha porque nos parecía moi interesante e outra porque casi sempre nos quedamos nos recursos dos libros acerca de chegarnos á lectura e tal. O noso alumnado neste momento, igual que os que nos oídes ou que seguides as nosas actividades na biblioteca escolar, desde a biblioteca escolar temos que facilitarlle ao alumnado experiencias e oportunidades de non solamente de achegamento e acceso aos medios audiovisuais, sino tamén de producción de medios audiovisuais. É dicir, en este momento se chega a lectura, falando de lectura, estamos falando de alfabetizacións múltiples para todo tipo de alumnado, pero elas demostran que determinado tipo de alumnado está non só desexoso, sino que ademais todo o audiovisual é unha ferramenta, unha linguaxe na que se moven con máis facilidade do que nos parece. Teño a sensación de que pensamos que teñen que pasar por un estadio, por unha linguaxe e logo chegar a outra. Resulta que non. A través dos medios audiovisuais podemos a mellor traballar con alumnado. É unha pregunta que me fago, pero desde logo que eu creo que esa experiencia nos demostra, non? E hai máis compañeiros que temos falado con eles de que a través dunha... Por eso nos animamos a que pensedes, por exemplo, nunha cámara de vídeo, nun croma, nuns vos micrófonos, nun laboratorio de radio, etc. etc. Por exemplo, unha das persoas que está dando formación a estes 20 centros que están agora no programa de radio na Biblio é un profesor de PT, unha L, non? E Javier Prado nos contaba como utiliza a radio para traballar xustamente na súa especialidade co seu alumnado. Pois ese tipo de cousas pensadas a hora de tamén un pouco de ampliar, non? As posibilidades da biblioteca escolar, porque esas linguaxes, digamos, os nosos nenos e nenas, todos, están desexosos de utilizalas. E teñen as claves, pero necesitan que nos guíen para utilizalas. Non teñen as claves. Xogan cos dispositivos, pero logo necesitan guías para poder utilizalos. Acho que aqui é a altura de falar também de algumas coisas interessantes. Uma que foi por mero acaso. Eu estava doente e utilizei o Skype para falar com os meninos da unidade. Adoraram e quiseram fazer o Skype, disseram, é a nossa televisão. Isso deu-me ideia para fazer uma coisa que eu ainda não tive tempo de fazer com eles, que é começar a produzir, até com o telemóvel, com o celular, pequenos filmes e pequenas brincadeiras de manipulação da tecnologia de uma forma simples, para já. Não é? Como se fosse uma esferográfica, um bolígrafo. Não é?
Bueno, algún comentario máis? Algunha pregunta? Bueno, pois entonces, nada, estamos un pouco ateridos de frío todos, non? Moitísimas grazas por chegar hasta aquí, por estar aí. Nada, vémonos nas redes, pero seguimos en contacto. Agardamos todos e desexamos que fose unha xornada cando menos medianamente enriquecedora, que servise tamén para estar en contacto entre vós, e, xa digo, intentaremos o que esta proposta poñela en marcha, e nada, esperemos que poidamos ter outra máis adiante, ao mellor con outras propostas.